Óscar, a calma efectivamente despois da tempestade, sobre todo menos mal que a pesar desa treboada non hai que lamentar danos importantes. Bueno, imos xa ata Viveiro, moi pendentes hoxe deses últimos análises, lembramos que o Concello mantén aínda esas restriccións de uso da auga da villa, pois para beber, para hixiene persoal ou para cociñar. De feito, Alba, os veciños seguen obrigados un día máis a cociñar, aí estamos vendo, pois con garrafas, como poden, Alba. Así estábamos a ver aí a Isabel facendo eses chícharos con xamón e claro, hai que cocelos ca auga da garrafa porque Isabel seguides sen poder usar a auga da villa, non? Sí, como decía, levamos uns días xa que non podemos utilizala e, bueno, témonos que adaptar así a utilizar de garrafa. Como está sendo pois ter que apañarse con isto? Porque, claro, decíasme ti antes, algo tan sinxelo como lavar unha pataca que xa por instinto vas pois, ao lavabo, non pode ser. Efectivamente. Eu, por exemplo, pois sempre teño a garrafa ali no fregadeiro cando pelo as patatas ou me veño pa aquí para non confundir e abrir o grifo por inercia. Entonces, pois xa directamente, pois boto nun cacharriño, boto agua da garrafa e despois cambios outra vez para lavalas. Quen dice eso, outra cousa, todo. Como vos está afectando? Porque, bueno, compañeros, estamos nun bar, vos dades tapas, como vos está afectando no día a día? Bueno, pois nada, complicado. Además que a xente tamén está moi confundida. Está moi confundida porque non sei se non entenden ben os bandos que se poñen do Concello, pero, bueno, ayer mesmo me dicían que se podía que xa utilizar e dicíalles eu que non, e eles que sí, que decían que eran o bando do Concello que sí, e, bueno, que estaban confundíndose con que se retiraran o que é o de emergencia. Restriccións que todavía siguen, compañeiros. Antes de despedirnos, vou vos enseñar como están a traballar aquí na cafetería para que vexades esta imaxe de que, como non poden usar a auga da villa, mirade por aquí como están a traballar para poder facer os cafés e que a xente pois siga podendo tomalos, así que con esta imaxe vos deixamos todavía moi pendentes desa bando municipal do Concello para ver cando se pode volver a usar a auga da traída. Efectivamente, grazas, Alba. De feito, esa última hora para todos os veciños de Viveiro que nos estén vendo, que estén pendentes. De momento non hai cambios nese sentido e segue esa recomendación do Concello de non beber de momento a auga da villa á espera deses análisis. Hoxe, sobre este asunto, o que sí coñecemos é un dato fundamental, Bernardo, porque neste caso o destino, o azar, evitou que hoxe estemos a falar dunha traxedia maiúscula, non? E imos ver por qué. Parroquia do Viveiró, en Muras, 30 kilómetros río Landro arriba. Rompe a balsa que almacena os excrementos dunha explotación de porcos. Falamos dunha vertedura, ollo, de xurro, formada por máis de 1 millón de litros de residuo líquido que é altamente tóxico. Esa mancha xigante descende río Landro abaixo, cara a desembocadura no Cantábrico, e cando a vertedura chega á estación para depurar as augas residuais, estaba pechada. A súa capacidade de 4.500 metros cúbicos estaba ao máximo. Foi o azar, por sorte, porque se o xurro entrase nos depósitos de auga, a crise sanitaria sería enorme. Por qué? O índice de contaminación era elevadísimo. O nivel de amonio chegou a alcanzar os 300 miligramos por litro, cando o máximo permitido é de tan só 0,5. O certo é que o sistema de abastecemento da auga viviu unha situación límite. Agora toca esperar os resultados dos cultivos, como dicía Alba, para ver ata cando se manteñen as restriccións ao consumo humano e cando se poden retomar os baños nas praias bañadas pola ría de Viveiro. Claro, Bernardo, porque estamos a falar, digamos, dun río, non? De xurro que é empregado, ademais, como fertilizante. O problema aquí é que cando se verte así sen control no medio natural, pode ser letal, María. Claro, apareceron de feito moitísimas troitas mortas, auga completamente negra. É verdad que o zudre, o xurro, usámolo moitísimo para abonar as nosas leiras. Non sei se está permitido ou non, pero desde logo nós abonamos as leiras con nosos purins, das nosas cuadras. O pasa que aquí foi este escape, non foi intencionado, por supuesto, pero que foron moitos litros vertidos e iso que provoca o daño. É verdad que ás veces fanse auténticas locuras, como lavar as cisternas do purín cerca dos ríos. Pode ser un fertilizante como pode ser un veneno. O que hai que ter é un cuidado co que se fai, co uso del. Home, é que hoxe, Patricia, é impactante pensar no que podería ter pasado, non?
Sí, sobre todo porque María está dicindo que foi algo non previsto, non premeditado, e efectivamente foi así, foi un accidente do que estamos falando, pero a cronoloxía dos feitos aquí é moi importante, é que o verquido detéctase o venres, pero parece que se produce os xoves, e os responsables desa explotación non alertan, non dan noticia de que así foi. E perdemos moitas horas, moito tempo polo camiño para intentar subsanar o que nos estaba vindo encima e o que estaba sucedendo. Afortunadamente, esa potabilizadora estaba pechada, pero os servizos de vixiancia ahora, tanto por terra como por aire, están controlando unhas manchas perigosas que todavía se moven polo río e que non sabemos todavía os problemas que poden dar. Esas manchas, Carla, que o problema é que por esa alta concentración que nos estaba explicando Bernardo, efectivamente, pois é que rematan co oxíxeno da auga e co todo o rastro de vida, non? Totalmente. A ver, está permitido, María, está permitido, pero con baixo certas condicións. É dicir, uso como fertilizante, queres dicir, sí, non? está permitido como fertilizante, pero baixo certas condicións. De feito, hai unha normativa que é recente, de 2024. A normativa europea recomenda que se vayan retirando de maneira paulatina todos estes fertilizantes orgánicos, ¿no? Porque son altamente contaminantes. Claro, cando ti o utilizas na túa finca, non pode que non pase nada, o que hai que facer é enterralo. O que está permitido é o xudre enterrado, o que non está permitido é o xudre superficial, porque ese xudre superficial termina indo aos regatos e termina indo á auga, ¿no? E aí se produce a contaminación, pero aquí estamos falando de 1 millón de... Unha barbaridade. É dicir, unha barbaridade, absolutamente. Unha dimensión totalmente mayúscula. É que imaginadevos, non, Manel, toda esa cantidade que estamos falando, non, de río tóxico indo polo río abaixo. É que, ollo, cuidado, Falando en plata é moita merda xunta. Efectivamente, sempre a claridade. Claro, é que sí. E daqui, desde onde foi o vertido, hasta a desembocadura ahora, a ver como queda a ría, a ver como quedan as playas, a verdad que é o que vai arrasar. Porque a faltar de oxígeno á auga... Cheiro haberá? Cheiro haberá, pregunto, porque... Home, ten que haber, a mellor ahora mismo non. Na auga non tanto. Na auga non, na terra sí, na auga mellor non tanto. A mellor seguramente na auga non, pero canta cantidad de troites vai matar fauna de aquí hasta a desembocadura. Sin chegar, a mellor non sei con que potencia chegará ao desembarco, non sei se nesa ría teñen marisco ou teñen tal, que pode chegar a matar todo eso. Bueno, de momento, a troitas, a dixo María. Patricia, por que crees que houbo como ese delay, non, digamos, entre que se producen os feitos e se chama? Igual non ser conscientes do que estaba pasando... A ver, eu non o sei, e haberá accións legais que xa está estudiando o Concello, tamén o Goberno galego, claro, contra os responsables desta granxa, porque se os xoves acontece isto nas túas instalacións, ti non estás sendo consciente desa cantidade de litros de purín hai que avisar ao medio ambiente inmediatamente. E somos conscientes o venres porque, claro, todo está moi mecanizado. En canto empezan os parámetros na auga a dar valores que non son normais e que son moi altos para o que deberían, é cando saltan as alarmas. Pero, como digo, eso acontece o venres, pero o verquido é dos xoves. Haberá unha persoa responsable que igual non avisou ou que igual, bueno, non actuou como... Ou non o fixeron por medo ao que lle viña encima. Pero pensas que ninguén se ia dar conta? No, claro que sí, que unha fuga é unha cousa, e outra cousa é un vertido tan grande. Pois pasa 1 minuto das 12, saben